Todos os focos da arena brillaban sobre el, unha luz brillante que cegaba moito. O seu corazón batía como un solo de batería. Debaixo do traxe branco enorme e peludo, Arthur Pumble sentía a suor correr pola súa espalda. Xa estaba, o momento final do Dance-Off Nacional. Estaba a piques de gañar, estaba a piques de facerse famoso, e estaba a piques de perdelo todo. Todo parecía normal ata este momento. Pero ali estaba el, a piques de mostrar o seu verdadeiro eu ao mundo. Un home cun traxe de Yeti, cun segredo enorme. Era Arthur Pumble. Para os seus compañeiros, era o home máis aburrido do mundo. Un contable, camisas beis, zapatos cómodos e moito gusto polos números. A súa vida era unha spreadsheet, ordenada e ben posta. Quería unha vida tranquila, unha vida sinxela, sen problemas de ningún tipo. Pero Arthur precisaba algo máis. Necesitaba cartos, moitos. A súa querida avoa Pumble, a velliña máis doce e inocente que poidas imaginar, precisaba cuidados médicos caros. A ese facturas acumulábanse, enormes e asustadizas. Arthur, co seu modesto salario de contable, estaba atascado. Precisaba un milagre. Entón atopouno. Mellor dito, atopouno a el. Unha noite, estresado eso, puxose un traxe peludo e divertido que a súa avoa fixera anos atrás de broma. Puxo algo de música disco, e simplemente, bailou. Torpe ao principio, despois cunha alegría salvaxe e inesperada. Gravouno, subiuno online, e foi para a cama sen darlle importancia. A mañá seguinte, o seu vídeo estourara. De disco Yeti, nacera. A xente encantáballe o Yeti divertido, contento e bailarín. Llovían ofertas para ads e aparicións, e de súpeto, Arthur tiña os cartos para o cuidado da avoa Pumble. Mantivo as súas dúas vidas estritamente separadas. Contable de día, disco Yeti de noite. Ninguén, nin unha soa alma, coñecía o seu segredo peludo. Logo chegou o Dance-Off Nacional. O gran premio era unha suma enorme, abonda para cubrir o último e máis importante tratamento da avoa Pumble. Pero había un truco, todos os concursantes tiñan que quitar a máscara na rolda final. Arthur estaba dividido. Podía arriscarse a mostrarse, revelando a súa verdadeira e vergoñenta identidade aos seus aburridos compañeiros de traballo, todo pola súa avoa. Tiña que facelo. Entrou, dicíndose a si mesmo que podía gañar, levar os cartos e simplemente desaparecer antes de quitar a máscara. Pero a vida, como sempre fai, complicoulle o seu segredo tan ben planificado. O seu maior problema non eran os outros bailaríns. Era Brenda Higgins, outra contable da súa empresa. Brenda era incansable, lista, e tiña un ollo para calquera cousa fora do sitio. Notou as esencias repentinas de Arthur, o brillo extraño de glitter nas súas chaquetas beis, o xeito en que ás veces cheiraba un pouco ao xeo seco de desesperación. Brenda empezou a vixialo, non dun xeito asustadizo, mais ben dun xeito moi molesto, moi organizado, como se fose unha spreadsheet. Arthur intentou ter cuidado, pero canto máis intentaba esconderse, máis desconfiada se facía Brenda. Saía do traballo cedo, dicindo que tiña unha cita co dentista, só para ser visto por Brenda comprando sequins. Explicaba os seus ollos calzos dicindo que estivera traballando ata tarde, pero Brenda unha vez pillouno durmindo no cuarto dos materiais da oficina, tarareando unha melodía disco. Súa paranoia creceu. Podería Brenda estar a piques de descubrir o seu segredo do disco Yeti. Empezou a pensar que todo o mundo o estaba a vixiar. Viu significados ocultos en comentarios inocentes. Cando o seu xefe lle preguntou se tiña unha personalidade chispeante, Arthur case se desmaiou. Empezou a poñer excusas ridículas, creando coartadas elaboradas que moitas veces implicaban estar atascado nunha bola xigante de lobo axudando a un grupo de esqueos perdidos. Cada mentira só o facía parecer máis culpable. Unha noite, despois dunha sesión de práctica especialmente esgotadora, Arthur correu para casa. Sabía que Brenda estaba tras el. Tiña que ter moitísimo cuidado. Viu o seu coche aparcado na rúa preto da súa casa. O corazón deulle un brinco no peito. Realmente o estaba a facer. Realmente o ia a destapar. Meteuse nos arbustos, levando a cabeza do Yeti medio quitada e agarrando un trofeo que gañara esa noite. Dende os arbustos, escoitou a Brenda falando polo seu teléfono. «Si, estou segra», dixo ela, coa voz alta e seria. «A ese probas están a acumularse. Creo que está a levar toda unha operación. Algo realmente ilegal». A Arthur arrefeceuselle o sangue. Ilegal. Era peor que ser só un bailarín de disco. Imaxinou titulares de xornal, contable de día, desviado do disco de noite. A competición de baile intensificouse. Arthur, como de disco Yeti, era o favorito da xente. O a eses seus movementos torpes e o seu puro entusiasmo gañaron a todo o mundo. Pero detrás da pel, estaba feito un trapo. Pensou que Brenda estaba preto de descubrir a súa identidade de disco Yeti. Intentou despistala, deixando bolas de disco na súa oficina, enviándolle mails anónimos sobre perda de pelo de Teixugo. Pensou que era unha pista falsa divertida para un Yeti, pero nada funcionou. Iso só a facía miralo cunha mirada confusa, pero decidida. O seu maior desafío veu doutro bailarín, de Glitter Gopper. Este rival parecía sabotear a Arthur en cada momento. Unha mancha esvaradía no escenario antes da rutina de Arthur, unha bota do seu traxe que faltaba, cola de glitter aparecendo misteriosamente no seu champú. Arthur estaba segro de que o Glitter Gopper sabía que el era o contable aburrido, e estaba intentando vencelo. Quen é este Glitter Gopper? Pensou, e por que me odian tanto? Entón chegou o primeiro gran xiro. Arthur foi acurralado por Brenda na sala de descanso, cos seus lentes brillando. Arthur, dixo ela, coa voz baixa, sei o que estiveches facendo. Arthur preparouse para a revelación do Yeti. É peor do que pensaba.
Estás implicado nas carreiras de teixugos. Non é así. Artur pestanexou. Carreira de teixugos. De que falas, Brenda? Preguntou, realmente confuso. Pensou, é isto algún tipo de código? Para bailar disco. Brenda golpeou un cartafol sobre a mesa. Estaba cheo de fotos borrosas de Artur preto de campos cheos de barro, screenshots das súas transaccións financeiras, que eran só pagos para o cuidado da súa avoa, impresións de foros escuros falando de teixugos de carreiras. Non te fagas o inocente, Artur, chivilou ela. A ese noites ata tarde, o diñeiro repentino, o cheiro extraño a terra e pelo en ti, a purpurina sospeitosa. Todo suma, e ese é o cerebro detrás da rede ilegal de carreiras clandestinas de teixugos. Artur quedou parvo, non estaba tras de Disco Yeti. Ela pensaba que era un gánster de teixugos. O seu segredo escuro era en realidade ridículo, pero a súa acusación era perigosamente seria. Intentou explicar, contarlle sobre a competición, sobre a avoa Pumble, pero ela só moveu a cabeza. Xa chamei a policía, Artur, dixo ela, cun triunfo sombrío nos seus ollos. Estarán aquí en calquera momento. O seu mundo veu abaixo. Iban a arrestalo por crimes de teixugos, e a súa avoa seguiría enferma. Que desorde. O clímax chegou na noite final do Dance-Off Nacional. Artur, como de Disco Yeti, estaba no centro do escenario. Gañara. A xente aplaudiu, as luces brillaron. O presentador, un home ridiculamente bronceado chamado Barry, sostivo o micrófono. E agora, Barry liberou con forza, o momento que todos estivestes esperando. A gran revelación. Quen? De Disco Yeti. Artur estendeu a man lentamente cara á cabeza do seu Yeti. A ese súas mans tremían. Podía escoitar sirenas achegándose na distancia. Xa estaba. A humillación. O arresto. Respirou fondo. Alabou, pensou. Xusto cando os seus dedos tocaron a cremalleira, as portas da arena abríronse de golpe. Brenda Higgins estaba ali, flanqueada por dous policías, coas súas placas brillando. Alto, berrou ela, sinalando a Artur. Il, o rei dos teixugos. Quero dicir, Artur Pumble. É el quen leva as carreiras clandestinas de teixugos. Xente quedou sen alento. Barry parecía confuso. Rei dos teixugos. E que pasa con Te Disco Yeti? Artur, sen ver outra saída, abriu a cremalleira do seu traxe. A cabeza do Yeti saiu, revelando o seu rostro sinxelo de contable. A xente quedou sen alento outra vez. Non porque fose o rei dos teixugos, senón porque Te Disco Yeti era. Artur Pumble. A cara de Brenda puxose branca. Quedou coa boca aberta. Artur Pumble, de Disco Yeti. Pero, os teixugos. Entón, unha voz da xente rompeu o silencio. Unha voz familiar. Brenda, cariño, deixa que o pobre rapaz baile. Case o ten. Era a avoa Pumble. Foi traída nunha cadeira de rodas por un sanitario, con aspecto perfectamente san, e cun brillo travieso no ollo. Sostiña unha pequena criatura peluda que se debatía debaixo do brazo. O ese policías miraron a avoa Pumble, despois ao teixugo, despois a Brenda, que parecía que ia desmaiarse. Un axente deu un paso adiante. Señora Pumble, preguntou, estivémola buscando. De feito, durante os últimos 5 anos. A raíña dos teixugos. Artur mirou fixamente a súa avoa. Raíña dos teixugos, a súa doce e inocente avoa. Ela guiñoulle un ollo. Ben, alguén tiña que pagar a miña, primeira, rolda de facturas médicas, Artur, querido. E a emoción da carreira. E é simplemente divino. Sinalou ao teixugo que se debatía. Este é Bartolomeu, o meu corredor máis rápido. O mundo de Artur deu voltas. A enfermidade, a ese facturas médicas, era todo un engano. A súa avoa, a cerebro dunha rede ilegal de carreiras de teixugos. E el, Te Disco Yeti, era só unha distracción, un home de palla sen sabelo para o seu plan tolo. A avoa Pumble riu entre dentes. Estabas a facelo tamén cos teus bailes, Artur. Sabía que Brenda se centraría en ti, para despistala da miña pista. Fouches un señuelo brillante, querido. Brenda, avergoñada, intentou salvar o seu orgullo. Entón, os luídos de teixugo na súa oficina, as mostras de pelo pouco comuns, a terra, era todo COS a súa, señora Pumble. A avoa Pumble só sorriu. Cariño, ensineille a Artur todo o que sabe sobre terra e pelo. Pero o baile, iso é todo del. A avoa Pumble foi arrestada, pero foise cun sorriso orgulloso, incluso acenando un pouco a Bartolomeu, o teixugo. Artur, xa non só o contable aburrido, era agora o famoso Disco Yeti, unha sensación viral. Salvar a súa avoa, de alguma maneira, ao destapar a súa extraña e divertidísima verdade. O diñeiro do premio sí que foi para a súa defensa legal, que foi máis cara do que tería sido o seu cuidado médico. Brenda, totalmente humillada, deixou o seu traballo. Pero semanas despois, Artur viuna nunha clase de baile da comunidade, intentando un tango de xeito torpe. Parecía que a emoción de descubrir segredos, aínda que equivocada, despertara algo nela. A vida de Artur nunca volvería a ser a mesma. Xa non era só Artur Pumble. Era Te Disco Yeti, un símbolo de alegría agochada, fama accidental e absoluta absurdidade da vida. Aprendeu que incluso a xente máis tranquila e as avoas máis doces poden agochar as verdades máis salvaxes e inesperadas. E ás veces, os segredos máis divertidos son os que nunca esperabas. E ti que? Crees que Artur fixo a elección correcta? Que farías se a túa avoa resultase ser a raíña dos teixugos? Déixanos saber nos comentarios de abaixo e non esquezas subscribirte para máis historias incribles.